Sorte de contar unha vez máis. A ruptura entre Galicia e Portugal comeza no século XII. Foi, pois, unha ruptura total. Canto houbo de ruptura? Bueno, eu creo que unha ruptura relativa, non? Porque aínda que no século XII o condado portucalense se transforma no reino de Portugal, é dicir, nun estado diferente, entre ese século XII e o final da Idade Media no século XV, justamente ten lugar a parte máis importante, a parte final do que eu chamo o proceso de formación nacional de Galicia, paralelo ao que existe en toda Europa. Gran parte das nacións e das nacionalidades europeas son de orixe medieval, e a que se forma no noroeste peninsular é unha nacionalidade que comparten o norte de Portugal e o que era fora a parte norte da Galicia sueva, non? É dicir, a Galicia lucense, non? E claro, en principio pode resultar chocante, non? Porque habendo dous reis diferentes, pois a fronteira non impide, fronteira política non impide que o proceso sociocultural de xeneración dunha nova nacionalidade chegue a bon porto, porque ademais o século XII é a separación de Portugal, e no século XIII empezan a aparecer os primeiros documentos en galego. É dicir, hasta ese momento había galego oral, e a fase do galego escrito e literario justamente dase cando existe esa separación teórica entre Galicia, que pertencía á coroa de Castela, e Portugal, que se transformara nunha coroa propio, é dicir, nun reino propio. En fin, eso ten que ver naturalmente con que as nacionalidades medievales se forman con independencia da superestructura política, pero non é no caso exclusivo, no caso solo de Galicia. É que pasa igual coa nacionalidade vasca e coa nacionalidade catalana. Vamos a ver, a nacionalidade vasca, claro, é anterior á época medieval, pero a nacionalidade medieval vasca pois se desenvolve parte na coroa de Castela e parte na coroa de Navarra. Ven en momentos diferentes, ven no mesmo momento histórico, e a nacionalidade catalana pois tamén comparte relación política coa coroa de Aragón e coa coroa francesa. Non é un caso excepcional, é o caso máis común, porque o proceso de formación de nacionalidades na época medieval é un proceso principalmente sociolingüístico, que é o que lle dá unha gran proyección no tempo, non? Porque se fora un fenómeno froito da superestructura política cambiante, etcétera, dos reis, etcétera, cuso ámbito cambia tanto ao longo da historia, non teríamos un fenómeno identitario que logo perdurará durante séculos, e ademais porque é un produto da sociedade. Vamos, o único caso das 4 nacionalidades que se forman na Idade Media na Península Ibérica, é dicir, vasca, catalana, galega e castelá, o único caso en que é o Estado, que hai un pequeno Estado que crea e pule desa nacionalidade, é o caso de Castela. É o caso de Castela. Tamén hai outros casos en Europa. A maioría das nacionalidades medievais, unhas quedaron no futuro como nacionalidades sin Estado, e outras crearon Estados normalmente absorbendo outras nacionalidades, non? Entonces, nese sentido, é o proceso común, que nos compartimos o proceso común no resto que houve no resto de Europa. É dicir, creamos unha nacionalidade pertencendo a parte norte de Galicia a coroa de Castela e a parte sur de Galicia a coroa de Portugal, non?
É dicir que eso é difícil de entender porque temos unha mentalidade moderna e vinculamos aos estados con nacións, pero así nos vai, porque non se entende, é por ese motivo que non se entende tantos estados, non solamente España, non? Senón Francia, eu que sei, Bélxica, etc. Unha boa parte dos estados europeos conteñen nacionalidades no seu interior de orixe medieval que sobreviviron ao longo dos séculos con maior, de unha maneira máis feliz ou máis infeliz, según o grado de bonapartismo que guiara aos estados centrais. Polo tanto, sí, é dicir, é correcto que din os filólogos cando falan do galego medieval, din galego-portugués, porque compartíamos a mesma lengua ao norte e ao sur do río Miño, a pesar de que tiñamos, digamos, pertencíamos a ámbitos políticos monárquicos diferentes, por fortuna, porque desa maneira a identidade galega chegou hasta hoxe en día. Se dependera da política, pois onde estaríamos? Os habitantes que estaban dun e outro lado da fronteira natural do Miño, non? Tiñan en conta esta limitación política ou non a aceptaban como tal? É dicir, podía un galego, pois non sei, por exemplo, sacar a pastar o seu gando en Portugal ou organizar un casamento en Portugal e viceversa? Como era esa división despois de aparecer a fronteira? Que hai que situarlo tamén no contexto general, é dicir, a fronteira medieval en toda Europa é unha fronteira que máis que un muro separador, como metáfora para entendela, a fronteira medieval había que pensar nunha ponte pola que pasan continuamente a agua dun lado a outro, a pesar da ponte tão importante do río, que sigue fluindo e non a ponte. É dicir, que a fronteira medieval era extremadamente débil, non? E en toda Europa. E no caso de Galicia, ademais, non impide a creación dunha nacionalidade común galego-portuguesa, entón, de maneira que a vida económica, social e non digamos cultural non ten solución de continuidade entre o norte e o sur do río Miño. Por exemplo, o bispado do Tullo ou o señor ou a casa de Soutomayor tiña tanto vasalos, obviamente, ao norte do río Miño como vasalos ao sur do río Miño, no norte de Portugal, e así e viceversa. É dicir, os señoríos compartían, tiñan vasallos en ambos territorios, e non digamos o comercio que fluía de un lado a outro, e igual digamos todo o que é o problema da xustiza, etc. Unha reliquia que quedou desa fronteira ponte, diríamos case inexistente, é o couto mixto, non? O couto mixto en Ourense, donde pertencían a dous reis, pero podían elexir, tiñan como pois esa é a reliquia que quedou, perdurou ata o século XIX, do que era a relación entre a Galicia medieval e o norte de Portugal, que compartían lingua. Pero cando digo que a nacionalidade é un produto sociolingüístico, que quero dicir? Que a lingua nace e logo se transforma na escrita e xenera unha literatura como produto social, é dicir, a lingua é comunicación e depende da interacción social. Se crea hai unha interacción social moi intensa no noroeste peninsular, que remite a características distintas de tipo social, económico, etc. do resto da península, que xenera unha lingua diferente. É dicir, o factor clave, como intuíron os clásicos do galeguismo, o factor claro da formación da nación ou nacionalidade galega é a lingua. E non era, eso ás veces se dixo, bueno, eso é culturalismo. Non, é verdade histórica.
É dicir, o factor diferencial que nos define como nacionalidade é a lingua. Non quere dicir que pase así noutros casos, pero na maioría dos casos de nacións que nacen na época medieval é así, porque esa sociedade diferenciada é quen de crear unha lingua propia. En ese sentido, a fronteira medieval non só non o impediu, senón que non diría que o facilitara, pero as monarquías, digamos, nese sentido, foron un pouco alleas ao proceso. Bueno, con diferencias, porque a administración monárquica portuguesa, digamos que potenciou o galego portugués e a literatura galego-portuguesa, e, sin embargo, coa excepción de Afonso X, o Sabio, a monarquía de Castela, pois, máis ben, se concentrou en conseguir, pois, o desenvolvemento do castelán e dunha literatura en castelán que é posterior ao auxe da literatura galega. Esa é a diferencia. As monarquías, tanto de Castela e a monarquía de Portugal, se comportaron moi diferentemente, pero tamén ten a súa lógica, porque a monarquía portuguesa, pois, surdiu dunha parte, representaba políticamente unha parte desa nacionalidade medieval, e os galegos e portugueses da época, pois, os sentían así, e comerciaban os dos lados, eran vasalos de señores do outro lado, etc. E non digamos no que ten que ver coa literatura e coa lingua, porque nese caso compartían todos todo, é dicir, sábese que hasta o século XV as diferencias son mínimas entre o galego e o portugués, e o motivo é que a fronteira medieval e a fronteira se parece escasamente a fronteira política, salvo en aspectos nominais, que había un rei, e como pasará na época moderna, son reis distintos, teñen un territorio con súbditos distintos, etc. Pero eso é un parecido, digamos, superficial, porque no fondo a sociedade non vai por aí. A sociedade traballaba como se non houbera fronteiras, se vivía como se non houbera fronteiras, sobre todo no sur de Portugal, perdón, no sur de Galicia e no norte de Portugal. Eu já não sei se sei o que é sentir o teu amor, não sei o que é sentir. Se por falar falei, pensei que se falasse era fácil entender. Chega ao fim, final assim é mais fácil de entender. Eu já não sei se sei o que é sentir o teu amor, não sei o que é sentir. Se por falar falei, pensei que se falasse era fácil de entender. Se por falar falei, pensei que se falasse era fácil de entender. Podemos concluir, Carlos, que a fronteira galego-portuguesa pois tiña pouco que ver co que sucedía na fronteira entre Castela e Portugal. Bueno, compartimos a mesma debilidade como no resto de Europa, das fronteiras medievais. O que pasa que como en ninguna outra parte da fronteira entre Castela
Portugal hubo este fenómeno da formación dunha nacionalidade común, como entre o norte de Portugal e Galicia. Entonces, nese sentido, a fronteira ten, digamos, menos incidencia na xente e na historia entre no Río Miño que na fronteira, digamos, que vai dende Galicia ata o Albargue, aínda que tamén porque vémolo todo hasta onde chega a fala portuguesa, porque a partir do século XV se vai diferenciar o galego e o portugués, etc. Pero con a intensidade que se dá no norte e no sur do río Miño, creo que non atopamos un exemplo parecido, polo menos tan amplio e a súa vez tan profundo como que no resto da fronteira entre Castela e Portugal, non? Incides moito no que sucede a partir do século XV. Como se conseguiu entón separar a galegos e portugueses cando tiñamos tanto para estar unidos? Bueno, a finais do século XV, cando nacen os estados modernos, tiñan o vento histórico ao seu favor, e aquí na baixa Edade Media, no século XIV e XV, había dous proxectos de crear un estado moderno peninsular, non? Un dirixido pola Coroa de Castela e outro dirixido pola Coroa de Portugal. O que triunfou foi o proxecto da Coroa de Castela a través do matrimonio entre Isabel a Católica e Fernando o Católico, pero pudo ter triunfado o proxecto da monarquía portuguesa en dous momentos fundamentais, que un é na Guerra Trastámara 1366-1369, onde houbo Pedro I de Portugal intentou gañar a Coroa de Castela. Existía nese momento un bando portugués en Galicia forte, mayoritario, apoiado polas cidades e a Casa dos Castros, que apoiaba a Pedro I de Portugal, pero eso fracasou, non? Hubiera sido moi bo para Galicia, porque ao pertencer ao ser o rei portugués de fala galego-portuguesa, o rei moderno na Península Ibérica, pois de facto habería un reencontro entre a Galicia do Norte e a Galicia do Sur, se mantería esa unidade nacional. Non foi así. E logo, a segunda ocasión foi con a Guerra de Sucesión, despois da morte de Enrique IV, entre Isabel a Católica e Afonso V de Portugal. O bando portugués en Galicia estaba encabezado por Pedro Madruga, non era hexemónico, era, digamos, subalterno, afectaba ao sur de Galicia nada máis, e fracasou. Gañou esa guerra de sucesión Isabel a Católica e Fernando Católico, que foi a segunda oportunidade perdida para que en toda España o idioma oficial fose o galego-portugués, non o castelán, e que a monarquía portuguesa pois sustituiría o que foi a casa dos Austrias posteriormente en Castela e en Aragón. O sea, que de verdad que hai esa idea de manter a unidade Galicia-Portugal, que viña de tan antigo, pois se intentou ao longo da Baixa Edade Media, fracasou. Aínda así, nun momento dado, se producen por ese problema de como facer coexistir nacións tan diferentes nun estado único, pois logo hubo a separación de Cataluña, a integración de Portugal na coroa
monarquía hispánica. Hubo bastantes movimentos, pero bueno, Galicia quedou circunscrita ao que eran o convento lucense da Galicia Sueva, no? E Portugal, o norte de Portugal, que formou con nós esa nacionalidade medieval galego-portuguesa, pois se foi un pouco distanciando, ainda que os lazos sentimentais e de outro tipo, de cercanía, etc., pois están aí, de alguna maneira se reanudaron con isto do eixo atlántico, coa entrada en Europa de Portugal e na Unión Europea de Portugal e de España, e a desaparición relativa da fronteira no río Miño. Pero, en fin, a historia non ten volta atrás nese sentido. O galego todavía podes ir a Brasil e che din que se ti falas galego e che din que ben fala portugués vostede, non? Pois bueno, ainda esas cousas pasan, pero son cousas que quedaron de un pasado común que durou séculos, porque falamos do 13 ao 15 para falar do galego na escrita, pero hai que retrotraerse polo menos 2 ou 3 séculos atrás para que cando se crea o galego portugués oral, non? É dicir, antes de pasar a escrita. Portanto, hai unha historia en común moi importante, medieval, pero moi importante, e porque ademais hoxe pois ten certo interés porque desapareceron por outra vía moi distinta, pola vía da globalización, desapareceron esas fronteiras tan duras e tan verticales que se formaron entre o século XV e o século XVI, non? Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Despertaban as encrobas mentres as lobas soñaban cun roteiro de esperanza para toda a súa manda. Unha parola coa xente nas paradas de cada bairro, nunha andela ou nunha beira, na sombra de cada carballo. Pois así rematamos un novo capítulo de Bailando con Reis e Raíñas. Hoxe paseamos pola fronteira galego-portuguesa, daquela xa como un espazo común. Desta triloxía do espazo fronteirizo quédanos aínda un capítulo, así que se queredes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía.